bici, o balón, a buxaina, eses clásicos que nunca fallaban e que foron protagonistas de tantas e tantas tardes da infancia de moita xente. Seguro que tamén da dos nosos lareteiros desta tarde, porque arrancamos mesa de laretar e saudamos o Sinatra galego Moncho Lemos cun aplauso, sí señor. Hola. Por certo, primeiro, gracias sempre por esa presentación que me faz como se chegara aquí Ronaldo, pero había outra cousa coas bicicletas, logo comentaremos. O problema era cando viñan Melchor, Gaspar e Baltasar e deixaban nunha casa unha bicicleta e había 3 ou 4 irmáns. E había que turnarse a condución desa bicicleta. Eu teño que confesar que son desa xeración e sabes cal é un dos meus agasallos que sempre aparecía na carta dos Reyes Magos e que nunca conseguín que nin Melchor, nin Gaspar, nin Baltasar me agasallara? O famoso Fuerte Comansi. Acordaste do Fuerte Comansi? Sí, clásico tamén. Un clásico. Igual era que non fuche de todo vos. Seguro que lle traían todo o que pedía o noso patrón maior, Sauro Martínez, que tamén está xa con nós. Que tal? Como estades? Pois Sauro nunca dudei que, vamos, que seguramente... Mira o agasallo... Eras comedido pedindo, non podía chegar alá. A bicicleta houbo que esperarános. Mirade o que me regalaban a mí, a ver que mo sabe decir. Mazinger Z. Mazinger Z. ¡Qué bellísimo, entón! É Afrodita. Sí, señor. Me parece mentira. Eso era de peitos fora, non? Que Afrodita... Afrodita era de peitos fora, Mazinger Z. Mentira, nunca dixo eso. Ai, pois entón é unha lenda urbana. No, eso que imaginabades todos os nenos, pero... E ti tamén, non? Dicía no, son moito máis novos, Ah, bueno, é verdade. Puños fora Era o herói da época, claro. A bicicleta chegou cando pasaron anos e empecé a traballar con 12 e 13 aniños mentre estudiaba e gracias a Dios bastante que nos criaron, deronnos unha educación, fixeron unha casa e moitas gracias por eso. Demais, funo comprando eu, mas meus irmáns, confeso unha cousa. Unha cousa que non che gustaba nada cando chegaba Melchor, Gaspar e Baltasar, cando traían un pixama ou uns calcetines. Eso era mítico tamén. E sigue sendo. A mí nunca me trouxeron nin pixama nin calcetíns os Reis Magos, non, nunca. Como complemento. Son xoguetes, nada máis, sí. Como complemento. Claro, porque sempre hai unha serie de xoguetes, de cousas coas que poder divertirte, que xa son as que pides ti na carta, pero como eles saben que despois o ano é moi longo, pois ademais como cariño moitas veces cae un pixama, uns calcetíns, algo cousiña. As nais primerizas, escribiches este ano a carta de Martín? Eu tiven que escribila por él porque ainda non sabe escribir ese, non? Claro, senón os Reis Magos non saben o que Eu quere. ainda escribo a carta dos Reis Magos. Sí, por suposto. Escribo a carta dos Reis Magos e o meu marido tamén escribe a súa carta dos Reis Magos e xa está. E ainda que se xases maiores... Sí, conservamos esa ilusión. Pórtanse moi ben, sí. Que vos somos boiños o resto do ano. Cariña de vos teñen os pequetos que temos hoxe no público, David, por aí, que xa pediron todo, xa fixeron a carta. Eu vou preguntar, como te chamas ti? Álvaro. Álvaro, ti escribiches a tua carta? Sí. Que pediches? Cantas cartas escribiches? Eso para empezar. Unha, moi ben, el comedido. E que pediches na tua carta, acordas? Unha raqueta de pádel. Unha raqueta de pádel. Deportista. Pero xogas ao pádel ti? Pero pensei que pasou bien ter 50 anos e estar divorciado. E que eres zurdo ou diestro para xogar ao pádel ti? Diestro. Diestro, moi ben. E con quen xogas ao pádel? Con Diego. Quen é Diego? E ti, Diego, que pediches? Outra raqueta de pádel? Non, eu xa teño. Ti xa tes. E ti pediches unha como de Diego, non, Álvaro? Sí. De carbono, seguro. Desas reactivas. Ti queres máis de rematar ou de xogar víboras desas que lle chaman? Ti darlle pa diante e punto, non? Cantos días a semana xogaros ao pádel? Non xogamos tanto. Non xogares tanto, non? Os fins de semana. Ah, os fins de semana. Bueno, pois, e ti que lle pediches na tua carta? Un balón de fútbol. Un balón de fútbol. E que lle dades o balón de fútbol ca raqueta de pádel? Como facemos, Álvaro? Estou me liando, Tedes pelotas de pádel? Sí. Fan falta, porque senón estás nervioso. Non. Na, portáchete ben, non? Todo o ano. Non hai dúbidas de que se vai ter a pádel. Pero pedichelle unha específica ou a que queira aqueles? Eles saben, eles entenden. Digo, estaban aí. Él se conforma. E ti, David, que pedías cando eras cativo, así aos reis? Alguna cousa que che fixera especial ilusión ou ese agasallo que nunca chegou, que sempre pedías e nunca chegou? Unha consola. E nunca me trouxeron. Pero na túa época había consolas. Moi boa pregunta. Mira como di la chavalita. Había as consolas con cinta que metías ya cinta e dicía...
Non quero como os moden despois, no, pero sí, feito, rímonos moito na casa con eso, porque o rei nunca me atraían, e despois comprei neo de vello, pero utilicei pouco porque non... Ainda non tan vello como ahora, pero case de vello. Non, eu era de bicicletas. Pero é verdade que a mí nunca me trouxeron pixama, nin complemento circunstancial de abrigamiento. Era o meu equipo. Eso era meus pais despois, pero os reis traían xoguetes. Exactamente. Os reis sabían o que queríamos. Eran os reis que se limitaban únicamente ao ocio, non? Exactamente. Espera, que aquí teño este compañero. Ti escribiche la carta? Sí. E ti que pediches? Cartos. Este sí que é listo, economista. Pero de canto falamos? 100 euros polo menos. Menos. E xa podedes aí coller e dicir, mira, non enrededes, non esperes a noite, a ver se os vais a gastar. Pero cartos do Oriente ou cartos dos daqui? Dos aquí. Dos daqui, que bajan pa aquí. Cantos anos levas pedindo cartos? Que vexo que seguro que non é o primeiro ano xa. Todos os anos. Todos os anos, Bueno, Este é práctico, este vai ao lío. Este recortes a ti, verdad, Sauro? Este é bo, este sí que... Este vai ser ministro de Economía, é listo. Un empeza pedíndolle aos reis cartos e acaba presidindo o Banco Central Europeo. Pois pode ser, Quédate co nome dese rapaz, quédate con ele. O ano que ven podes pedir ouro. Tamén. Bueno, a ver se mo traen. A ver se cho traen. Oye, Sauro, como sabe a quen lle que pedir os cartos? Que o rei jardos moi ben, sei que a ti isto non che gusta, pero... No, aí está, moi ben, sí, señor. Bueno, ademais de cartos, os nenos pídenlles cada vez máis tecnoloxía aos reis magos que veñen con tantos datos que máis ben son reis megas. As pantallas sustitúen os xoguetes clásicos e non sei que vos parecerá isto. Non sei. Ben, ten que haber un equilibrio, non? Entre tecnoloxía e os clásicos. A ver, neste tema das peticións das cartas aos reis magos, que xa empezan moitas semanas antes desta noite, eu creo que hai, sempre hai unhas modas. Eu, por exemplo, son daquela época, Isauro, non sei se do mismo, que sempre pedías aqueles xoguetes que vías na televisión. Os xoguetes que non veías anunciados na televisión, esos non os pedías. Os, evidentemente, están as redes sociais, está a moda do que ves cos teus amigos, porque logo hai unha cosa moi curiosa, hoxe en día, e os saben máis as nais que están por aquí, hoxe é moi difícil que os nenos, salvo que viven nunha aldea ou nun pobo pequeno, é moi difícil que xoguen nas calles. Entón, na nosa época, ti pedías aqueles xoguetes que veías os teus amigos que lle trouxeran o ano anterior ou que lle regalaban cando era o seu cumpleaños. Bueno, de feito, era unha estampa bastante mítica nesa tarde que baixaran todos os cativos á rúa, cada un cos seus xoguetes para compartir entre todos. A mañán de mañán, por sí, o Día de Reis. Boto moitísimo de menos o Día de Reis. Pero ti tes fillos, Moncho? Tes fillos? Si, xa estou casi... Pero cantos anos teñes? No, a ver... Xa están fora dese tempo, mellor, porque siguen estando os nenos a rúa xogando, casi, espero, a mellor, non sei se con moita ou pouca sorte, ter netos, pero meu fillo xa ten 30 anos, claro. Claro, que diría raro que o teu fillo baixara o día seguinte a xogar. Pero siga vendo nenos nas plazas. Eu vou mamollar máis, e vou dicir o que penso, estou seguro que televidentes de edade, como temos nós e maiores, opinan igual. Eu creo que corremos moito, creo que se corre moito a todo o que teñen antes da edad que hai que telo, e chega o momento en que se aburran. E máis, indo comentamos antes, eu creo que a veces dáselle sin poder. E aí onde creo que está o problema, e perden un pouquiño, e perdonade cativos, a esencia do valor das cousas máis simples. Porque os xoguetes clásicos tamén fomentan a motricidade, a imaginación, o desenvolvemento da linguaxe, das relacións sociais... Pero vedes moitos nenos socializando, xogando as canicas, xogando... Non se ve. Cada vez está voltando máis tamén esa volta cara ao clásico cos xoguetes de madeira, con cousas para construir, para deixar voar un poquinho a imaginación. É certo que tampouco podemos vivir alleos os tempos que corren, son nenos que van vivir nun mundo absolutamente digitalizado, non? Xa pasaba, xa había ese desfase cando nos éramos cativos, ti escoitabas o discurso dos avós ou das aboas, e tamén os xoguetes que nos tiñamos nas nosas casas eran moitísimo máis sofisticados que os que tiñan eles, non? Nos seus tempos. Pero é verdade que non se debería polo menos obviar que este tipo de tecnoloxía pode ter un impacto, unha pegada negativa cando están en fases de desenvolvemento, non? Sobre todo a illamento, non? E a dificultade logo para prestar atención moitas veces. Tienes de idea entón de que os pais tiñamos que revisar a carta de Melchor, Gaspar e Baltasar e decir,
Isto sí, isto non, Pero como pides isto? non podemos, porque ben sabemos que veñen de Belén. Eso é algo que está aí, iso é verdade, nenos. Bueno, sabedes? eu teño aquí a Carlota. Espera, A mira, ver. chamaronme ayer que se extraviaron, eu son mariñeiro, fixenlle un cálculo nunha carta e conseguín que chegaran a Belén. Que hai néboa, E van xa a dicían chegar, que había e van a néboa. chegar. Pero é certo, eu creo que corren moito, creo que corren moito. A ver, Carlota. Ti pides que se A ver que moderen. pensan no público. A ver, Carlota, ti que pediches? Non sei se Carlota se verá, porque teño aquí detrás do sofá. A ver. Como te chamaste, Carlota? Ti que lle pediches aos reis? Uns coches. Os coches? Sí. De choque ou normales ou miniaturas? Miniaturas. Os miniaturas. De algún modelo en específico che gusten a ti? No. Nada, en xeral, non? Vexo moi madura. E ti? Que lle pediches? Estou falando contigo, sabes? Xa non che acorda a carta. É que están moi nerviosos Como porque te hoxe é un chamas, día para de moito empezar? nervio. Lara sabe o nombre, vale. Ela díxome que escribirá a carta, verdad, Lara? Que as cartas... Acórdache un pouco que pediches ou xa escribiches aí moito? Escribimos. Oxe, bueno, entón non che acordo que pediches. Non lle pedirías cartos tamén? No. Que pediches? A ver, coches tamén? Unha muñeca. Ah, unha muñeca. Cal? Podes dicir? A Barbie, non? No. Eso era a Barbie, Non non? sei cal está de O cal- David. Que? Estánme chivando que hoxe é un día moi especial para todos os cativos, para todos os pequeños que viven con moitísima ilusión, pero en especial, un pequecho que temos hoxe entre o público que está de aniversario. Mateo, onde estás? Quen é Mateo? Que tal? Aí está. Espera que vou con él. Perdona, Carlota. Vaya día, non? Bonito para cumplir anos. Desde logo que sí, A víspera de Reis, que bonito. Ainda que, bueno, eu preferiría que estiveran repartidos, non? Para celebrar o día do As teu dúas aniversario cousas. e o reis tamén. A ti Tamén, gustache tamén. cumplir anos hoxe? Bueno, máis ou menos. Non o mellor día, verdad? Non, Xúntase un claro. pouco o chollo. Sí. Porque, claro, non traen doble. Porque estaban os reis e os papás di, wow, xa cho traen os reis. E así os papás libran, non? Bueno, algúns anos cambian. Ainda nin tan mal. Pero ti a carta escribíchela. No, sí. Ti este ano que che facía ilusión? É unhas botas de fútbol. Unhas botas de fútbol, como as de algún xogador ou para ti na máis? Pa min. Non nin as de Lamine Yamal, nin as de... No. nin as de Vinicius, nin nada, non? A min van calcar. Ah, moi ben. Pois mira, é un día... O que pasa é que para facer festa é complicado cos amigos, non? Porque claro, tantos de Hai vacaciones. que deixalo mellor Hai que para esperar o fin de semana. dentro dos Sí. días. Bueno. Iso o que pasou é que os papás de Mateo foran tan bons ese ano que os reis trouxeron yo cativo. O maior e agasallo, agora, pois claro. claro, o maior Pero que agasallo que ese alegría, non pode además, ser. verdad, nesa casa donde